Ben, pois, imos xogar. María marchou porque hoxe recordade que temos unha matrona, Silvia Álvaro, que aquí imos falar da menopausia. Pili, non sei se despois tes algunha pregunta para a matrona. Sí, varias. Sí? Porque ti xa entrastes no proceso da menopausia. Eu non... Pero fai moito tempo, non? Sí, muller. Estás nela aínda. Xa fai moito tempo. Despois preguntamos ya a nosa experta, pero ahora vamos a xogar. O xogo é o seguinte. A ver. Van a entrar un par de parellas e eu vou vos a contar a historia de como se coñeceron. E pode ser verdadeira ou pode ser falsa. Teredes que adiviñalo vos. Vale. Vale? Xa que temos o home perfecto e a experta na vida en general, creo que vos vai ser fácil, vale? Así que imos alá, que entre a primeira parella. Que tal? Eli, Aldo, como estades? Un pouco nerviosa. Vou vos dar un titular e eles despois desarrollarán a súa historia, vale? Seli e Aldo namoráronse despois de que ela lle vomitase en riba. Pareceme precioso. Pode ser. Si queredes contar como foi, Sí, efectivamente. A historia foi ele con... está disgustado. Desde. Que fos xa unha montaña rusa ou que? No, a ver, Mais ou menos, foi... A historia coincidimos nun viaxe de avión. Ela fixo escala en Madrid, viña de Uruguai. Eu veña de Madrid, tamén baixamos en Santiago. O viaxe sí que foi un pouco turbulento. Ela mareouse un pouco e vomitou. Non encontrou a bolsa e empezamos a falar. Descubrimos que... Que estaban Íbamos desfeitos un comer. po outro, non? Non. Nese momento non. Foi a nese momento vomitona. non, nada pero máis. despois ela sentíase tan mal que estuvo falando con Aldo e dicenlle, no, pero vente á miña casa e cenamos e non sei que, e pouco a pouco foronse coñecendo e xurdeu o amor despois do vómito. Normal. Pero ese vómito foi o principio do bo ou o final do bo? Porque dende Uruguai era. No, de Madrid a Santiago. Ah, de Madrid a Santiago. Ela Está fixo pensando escala. en 8 horas Sí. vomitado. No, Ay, madre mía. Yo hice escala en Madrid, porque yo venía de Uruguay, que es mi familia de aquí. a Uruguai comitado, mi Por mamá. eso. Por eso decía. Vale, Bueno, 9 avanza, horas. Foi novo Madrid-Santiago. Sí. Sí, Ok. A ver, eu yo tamén me ya, enamoraría. ya eran muchas horas de viaje, yo ya estaba... Claro, normal, viña de Normal. Uruguai. 11 horas de Fixo vuelo. escala en Madrid. E despois vir a Santiago, normal. Podedes facer preguntas si queredes, eh? Podemos? Sí. Canto tempo leva de xuntos? 3 meses. 3 meses. Foi fai tempo, Pero pero y dilo salindo... como si fuera unha desgracia. A ver, es que todo esto pasó hace 3 años. Serio que sodes parexa fai 3 meses. Pero isto pasou fai 3 Isto anos. estáse complicando Sí, moito. geográfica temporalmente moito. Xa o vómito caducou. Totalmente, vamos. Es que es lo que decíais antes, hoy en día las parejas van muy rápido. Y nosotros justo somos de los que llevamos 3 años conociéndonos a partir de ese momento. Ti foste rapidísima, que xa lle botaste toda a caldeirada en riba. Sí, bueno, Madre de alguna mía. forma tenía que Esto entrarle. complica a historia bastante. Bueno, pues tendesme que dicir si credes que esta historia é real ou non. Eu penso que non. Que non é real. Eu penso Adrián? que non. Teño dúbidas. Porque eu tiña clarísimo que non era real, pero esta cousa de que aí se coñeceron, pero que son parella agora, Aí liouvos, faime dubidar. Liouvos. Pero veña, vou ir coa tua intuición. No, ti di a tú, eu digo. Ai, veña, pois eu creo que é certo. Adrián di que é certo e Pili di que é mentira. Pois isto é fácil. Se é verdade, daredes vos un bico e se é mentira, daredes vos a man, vale? Cando que irades? É mentira! Que pena. Parejas somos, eso sí. Son parella, pero a historia non é verdad. Que pasa a seguinte parella? Jenny Iria, que tal? Como estades? Moi ben. Vale, vou vos dar o titular da historia. Jenny e Iria coñecéronse na selección galega de fútbol sala e despois namoráronse.
fútbol Mírame sala. pos pés. Sí. Sí. É o truco, Lóxicamente. É o truco. E quería mirar os xemelgos non os chego a ver, pero eu que quería ver o seguinte. Queredes escoitar a historia? Sí, por favor. por suposto. Contádelle un pouquiño. Bueno, pois a historia é un pouco así. Nos coñecémonos, xogamos o fútbol sala desde ben pequenas, bueno, coincidimos na selección galega, e aí coñecémonos. Entonces, bueno, despois pasamos por varios equipos e aí comezamos a ter unha relación. Que conste que jugábamos en contra y la relación no era muy buena. O sea, Nos dábamos era un poco mala dábamos pécora, caña, sí, sí. era un poco mala pécora y daba bastante patadita y no era muy buena, pero Amores rañidos dos amores queridos. Pero, vale, sí. Sí, estou pensando. Pero como que, pero xogache de xuntas na selección galega? sí, Pero despois cada unha foi para o seu equipo, non? equipos E diferentes y botastes luego coincidimos vos de en... menos cando vos separaron. Bueno, que conste que ao principio non vos caíades moi ben. No, Non tiñamos relación, Non digamos. tiñades feeling, no digamos. había feeling, Eu no. son de Ourense e ela de Pontevedra, entonces cada unha, pois... E coñecedes a unha rapaza que se chama Carla. Carla, que? Que Carla preguntes, Adrián? Sí. Freijeiro. Que es médico. Sí. Correcto, sí, sí. ¡Ja! Esta historia certa. Pero non entendín esta pregunta, Adrián. Ai, É que eu teño unha amiga que xogou fútbol con elas, porque é xogadora de fútbol sala. E por eso xa ten que ser verdade a historia. Home, a historia é real. Por? ¿O no? Porque a coñecen. Ah, bueno, pero pode ser que non... Bueno, Claro, que non pero estás eu entendendo. vou a ir der co el spoirot aquí de superdetective e vou dicir que é certo. eu vou decir que non outra vez. Que no. No. Non pode ser Que, perdamos, que esta historia non é real. E Adrián di que sí que é real. Eu digo que sí. Sí? Pois vamos comprobar si é verdad, dadesvos un bico, e se é mentira, dadesvos a man. Pois sí que é real a historia. Contádenos un pouquiño máis. O sea, vos coñecestevos xogando fútbol sala, ao principio é verdad que non había moito feeling entre vos, pero pouco a pouco foron xurdindo sentimentos. Non, digamos que eu xogaba en Ourense, ela en Pontevedra, e, bueno, depois eu fun a Pontevedra, xogamos no mesmo equipo, e aí estuvemos un ano que, bueno, ao principio non tiñamos relación, e despois fixémonos amigas, que decíades vós de que, bueno, coñecéndonos pouco a pouco e tal, e despois de un ano, pois, confesámonos que cando ela se iba a outro equipo... Eso iba a decir, Sí, porque sí. Jenny iba a marchar para outro equipo porque Sí. estaba sentindo moito por Sí, Iria. sentía por Iria, pero no era capaz de dar el paso y decirle lo que sentía y digo, pues me voy para otro equipo y aquí se acabó todo. Entonces ti, cando te enteraches que ela Sí. marchaba para outro equipo, dixeches, Sí. quieta. Sí, sí. Pero Aí me fui confesamos. Eh? Aí confesámonos. E aí sentáchedes vos a falar Sí. e foi cando confesastedes o Sí. voso amor. Sí, sí, sí. E depois estuvemos, ela foi a Burela, eu quedei un ano en Pontevedra, estuvemos aí un ano tendo unha relación, pero Un pouco a distancia. distancia. E cantos anos levades agora? 5 e algo, 6. Sí, 2019, sí, 2019. Más o menos. Pois sí que eran fuertes os sentimientos, Eran. Sí, sí. Estaban escondidos. Sí, estaban. Sí, porque aparte creo que era a ti a que che gustaban os homes que non Sí, yo sabías. siempre tuve relaciones con chicos y bueno, pues por eso no me atreví a dar el paso, porque no sabía si esos sentimientos pues eran reales o simplemente me caía muy bien y era mi amiga y ya está. Entonces me costó un poquito dar el paso. E que por eso. veches en Iria? Pues personalidad. Me conquistó por cómo es, por cómo me trataba y ahí pues no distingues entre hombre y mujer. Simplemente pues te dejas llevar. Que bonito. Un aplauso para elas, por favor. Moitas gracias por vir a Malas Pécoras. Gratiñas. Que tal? Pablo e Emi. Esta é outra parexa. O titular é... O amor entre Pablo e Emi xurdiu gracias a unha funeraria. Vale, que nos conte, a ver. Eso. Bueno, Adiante. pois Detalles. a historia é que eu traballo na funeraria do meu pai, ali en Narón. A Emi, por desgracia, faleceulle un familiar que é de ali da zona de Ferrolterra, levamos a enterro nos. Bueno, ali ao parecer eu chamei a atención, pero claro, ali nun enterro pois non é o lugar onde Que bonito un onde faz ese tipo de tanatorio cousas. enamorarse, que bonito. Cosa loca. Pero logo eu non sabía nada disto, entón seguín traballando de forma normal, pero xa sucedeu que no seguinte enterro no que fun, pois volvemos a coincidir, no seguinte tamén, e así pois Pero pouco a tanta xente pouco... morría nese pueblo, Dios mío. En Ferrol están calendo como moscas. Madre mía. Todos conocidos.
Como? Non eran todos coñecidos. No, claro, Ah, claro, vale, vale. Claro. Ela investigaba Claro, quen é ia que morrendo en a min Ferrol contáronme que Emi empezou a ir a todos os tanatorios cantos había A ver, non para tan ver gore. se encontrabas a Eu chamei a Pablo. funeraria a ver se me daban os seus datos, pero ao que non entraba. darme os datos, pois unha amiga dou unha idea de que ao mellor se mirábamos nas esquelas a xente que se iba a enterrar próximo, pois que ao mellor a salida do enterro, pois que volvía a coincidir con ela, pois acompañou a miña amiga e fomos a todos os enterros da zona. Mira, eu non sei se é verdade ou non, pero gustaríame que fora verdade. Porque é preciosa esta Ahora historia. que sí. Preciosísima, una Sí, cosa. sí. No, si nosos pais tamén fliparon, cando ya contamos. Bueno, e un día, pois, nun enterro, conoceronse por fin e de aí empezaron a... Claro, eu dime conta de todo isto e dixen, bueno, se tanto interés ten é porque algo boterá. Home, sí, Quédame descubrilo Tamén o e digo eu. eu En decidín busca entrar de la para esquela descubrilo perdida. e descubrino todo xa. Título de la película. No me creo nada. Por qué? ¿Por qué no? Bueno, Podedes ir preguntar o que queirades, Sí, sí, bueno. É que eu creo que teño claro Sí? Ti que pensas, Adrián? que é certo. Que é certo? E vou explicar por qué. Podo me equivocar, pero como actor que son, cando vexo alguén que conta unha historia que é real e que é persoal, os ollos, o brillo dos ollos e o sorriso é moi difícil de... Ou tedes aquí o mellor actor do mundo, que me queda quitar o posto mañá, ou esta historia é real. Hombre, vende ataúdes, tío. Penso que hai algo aí especial en como está contando, hai algo especial. Sobre todo falo del porque falou máis. En ela un pouco tamén, pero O sobre todo... chaval é un vendedor nato. Ah, bueno, pois é así, enganou. Vende humo. direi na miña defensa que eu non vendo os ataúdes. Eu conduzco o coche fúnebre. Ah, bueno, moito mellor. É unha responsabilidade esa, Verdad que sí? É Mira, unha eleva a responsabilidade. cenar no coche fúnebre por aí ou... Bueno, pois Adrián pensa que sí que é verdade esta historia. Pili, ti? Eu que non. Que non. Así desempatamos. Vale, Vamos, un cada perfecto, un. tes razón, Vale. Adri. Pois xa sabedes se é verdade un veciño e se non a man. Pero esperad un momento, vamos a dar un pouco de tensión Ai, que nervios. cando eu vos diga. Por favor, miradevos aos ollos. Foi verdade esta historia de amor? Non!